O Departamento de Emprego do Concello de Porto do Son está a desenvolver un amplo programa de formación online para facilitar o acceso ao mercado laboral das persoas desempregadas. Aproveitando tamén esta situación e dadas as posibilidades que nos ofrece a formación online, estamos a deseñar, temos en marcha xa de feito, formación online pois para eso, dentro da obrigatoriedade de permanecer nos nosos domicilios, pois que as persoas poidan aproveitar o tempo para eso, mellorar un pouco as súas opcións de empregabilidade cando pois xa se poda recuperar un pouco a normalidade no mercado laboral. Temos en marcha en este momento un curso de manipulación de alimentos de 10 horas para 30 personas íntegramente online e estamos a traballar xa, pois na próxima semana, poñer en marcha outro de alerxias e intolerancias alimentarias de 30 horas e tamén baixo a modalidade online. Ademais da organización de programas formativos, este servizo viu notablemente incrementada a súa actividade dende que se decretara o estado de alarma, especialmente consultas sobre solicitude de prestacións ante o aluvión de ERTEs que se rexistraron dende mediados de marzo. Fundamentalmente nas primeiras fases da etapa de confinamento tivemos un índice elevadísimo de consultas, sobre todo na relación cos servicios que prestaba a Oficina de Emprego. Ao non poder prestar desde a Oficina de Emprego unha atención presencial, fundamentalmente as dudas que recibimos foron de contacto coa propia oficina, como renovar a demanda, como comunicar algunha situación, algunha solicitude de prestación, co que a Oficina de Emprego entón lle facilitamos fundamentalmente os medios de contacto a través de teléfono ou do formulario web que o propio SEP estableceu.